a Feira de Santos de Monterroso, o feirón ou a Feira das Feiras. A Feira de Monterroso celébrase dende fai polo menos 800 anos. As evidencias apuntan a que poderían ser moitos máis. No ano 1219, Afonso IX concédelle ao mosteiro de Sobrado dos Monxes a percepción do pedáticum do sal vendido na Feira de Monterroso. Isto era unha taxa coa que se gravaba o sal, pois era monopolio da coroa. Este dato ten máis relevancia polo que suxire que polo que di realmente. Permítenos saber que no 1219 xa existía a Feira de Monterroso. Pero o máis importante é que se o mosteiro de Sobrado se preocupa de conseguir a prerrogativa da percepción de tal taxa perante un rei de León, e se temos en conta que Sobrado está afastado uns 50 kilómetros de Monterroso, o importe de tal percepción tiña que ser considerable para a época, no que se deduce que a feira xa contaba por aquel entón con recoñecido prestixio no noroeste peninsular. E o prestixio e o recoñecemento non se conquistan nuns poucos anos de vida. Outro dato que corrobora o anterior é que no ano 1286 o rei Sancho IV permítelle ao mosteiro de Oseira a creación da Feira do Couto de Cea, sempre que non interceda nas calendas de Monterroso, isto é, que non lle afecte na data á Feira de Monterroso. Se consideramos que entre San Cristóbal de Cea e Monterroso hai tamén uns 50 kilómetros, decatámonos da gran sona e recoñecemento co que contaba a Feira de Monterroso xa no século XIII. A reputación da Feira de Monterroso non decae cos anos. Así o deputado xeral do Reino de Galicia, no 1798, mantén que Santos é unha das poucas feiras galegas, xunto con Padrón e a do Apóstolo en Compostela. As demais merecen a consideración de mercados. A Feira de Santos de Monterroso consegue manterse no tempo e ter recoñecemento a nivel regional e incluso superior, falándose dela mesmo en diarios lusos, pola súa capacidade de convocatoria, pola súa situación no centro de Galicia, polo volume de transaccións feitas na mesma e pola capacidade de acollida das súas xentes. Santos para Monterroso e para a Ulloa é un sinal de identidade, o evento polo que nos recoñecen fora, o evento que pola súa multitude che marca os recordos da infancia, unha gran oportunidade económica, social e cultural, o referente da feira tradicional e do agro galego. Santos é pasado, presente e, por suposto, futuro. Aló imos. Se ti vistes o que eu vin, habíache de gustar. Na vila de Monterroso celebran feira ancestral. Monterroso, Monterroxo, desgastado, erosionado. Monterraso pode ser que non hai nada probado. Naceu na Idade Media esta feira principal, e co decorrer dos séculos fíxose internacional. Por Santos esta feira, unha feira sen igual, toda Ulloa acode a ela ata a súa capital. De Asturias, de Castela, de aquí e de acolá, de Lugo veñen afeito e ata de Portugal. No pasado os feirantes viñan a pé e a cabalo, agora veñen en coches de moitísimos cabalos. Cando mula de Bakú, pois vacas e máis becerras, pitas, galos e coellos, mulas, cabalos
tantos años e ovellas, carneiros, cabras, castros, xovencas e vacas vellas, castañas, noces, mazás, queixos d'aulloas en paz, manteiga, ovos e mel, carne de porco a fartar. Chourizos e máis chanfainos, cachucharrabos xamóns, touciños lacóns, orellas, só asuntos e roxóns. E non faltan as cebolas, nin tampouco os garabanzos, patacas, berzas e grelos, e repolos de betanzos. Ferramentas a esgalla, potas e potes de ferro, zocas e zocos en tacha, de madeira de bidoeiro, olas de barro, tixolas, cestos de vimbio e salgueiro, culleres de pau e garfos, senas dau e bucheiros, camisas e pantalóns, panos, puchas e sombreiros, faixas, vestidos e saias, e sostens moi melindreiros, tratos feitos e palabra, tratos feitos e desfeitos, tratos que acaban a paus, na cantina contentos, anem viñan sacamoa, trileiros e nigromantes, esmoleiros vagamundos, e cegos co seu romance. Salteadores de camiños, malfeitores, carteiristas, albardeiros, zarralleiros e tamén extraperlistas. Agora todo cambiou con tanta modernidade, o mundo vai como vai, mas a feira segue adiante. Despois da feira o xantar, polveira do carballiño, pan de cea e de melide, e de chanta da boviño. Mas despois empezou o baile, que non todo a ser negocio, xente nova e leña verde, hai que darlle gusto corpo. Antes gaiteiros e gaitas, despois hora das orquestras, agora os tratos do amor décense nas discotecas. Rapazas moi requintadas, e mozos ben cuspiriños, no medio da escuridade, todos parecen moi lindos. No amor tamén hai enganos, e tratos pouco atinados, mas con isto do divorcio a cousa vai tendo amaño.
xente honrada, xente boa e formal, que merece confianza. Mesmo antes a palabra servía de documento, agora isto mudou, hai que adaptarse aos tempos. Non é peor nin mellor, tras de tempos veñen, o pasado xa pasou, toca vivir o presente. Aquelas sí que eran feiras, as de agora tamén valen, os tempos viran e viran, e traen modernidade. Os arrieiros de antano xa non enchen os camiños, xa non paran nas pousadas, nin comen pan con touciño. Os xastres de bata negra agora visten vaqueiros, xa non montan os raposos, nin dormen tras dos palleiros. Os carros e os arados de ferro e de madeira dormen un sono moi quedo nun recuncho da palleira. Agora as furgonetas veñen e van as carreiras, de preto e de moi lonxe, e andan de feira en feira. Agora campan as máquinas, potentísimos tractores, de vacas que dan o leite, as ordes de ordenadores. Tras de tempos veñen, que isto é o que hai. A mal tempo boa cara, que a feira moi ben vai. Se ti vises o que eu vi na feira de Monterroso, 25 xastres xuntos a cabalo dun raposo. Padre, tempos veñen, uns veñen e outros van, e a feira de Santos segue sendo feira principal.